día, pleno ordinario do Concello, orde do día, aprobación se procede da data da sesión anterior, ordinaria, celebrada en data 30 de marzo de 2026. A dita sesión excusou a súa asistencia o señor Fernández Ríos. Alguna observación? Se aproba por unanimidade dos asistentes. Perdón. Sí. Nosotros queremos deixar, vamos a votar en contra del acta. Solicito que conste en acta o presente voto particular razonado por os seguintes motivos. O borrador da acta de 30 de março não reflete feitos de relevância acontecidos durante o debate no ponto número 6 daquela sessão. Assim mesmo, a gravação audiovisual da mesma não foi publicada no canal oficial do Conselho até o dia 18 de maio de 2026, é dizer, 49 dias depois da sua celebração e 18 dias depois de que vencera o prazo para apresentação do recurso de reposição contra o acordo adotado no citado ponto número 6. Esta circunstância impediu o acesso à prova audiovisual em prazo útil, gerando uma situação de indefensão material que afetou tanto a correta formulação ou ampliação de dito recurso, como a possibilidade de assessorar-se juridicamente de forma completa antes de votar a aprovação da presente acta. Nós reservamos as ações legais oportunas, uma vez contra o assessoramento jurídico completo. Quando tengamos todo o assessoramento que necesitamos, pues cederemos a. Muy bien, hay un voto en contra. Entonces, las actas, como usted sabe o debe de saber, solo se publica, solo se recoge en acta. Primero, esto no es un registro de entrada de documentos, señora concejala, y solo se recogen los acuerdos adoptados. Lo demás es la legalidad está en un audio-vídeo que forma parte del acta, permítame, que forma parte del acta y que se comunica con la entrega del acta de la sesión. Es lo que marca la ley. No tengo nada más que añadir. Exactamente, yo tampoco. Votos a favor de la aprobación del acta. 9 con la abstención de votos en contra, 1. Aprobada por mayoría absoluta. Punto segundo da orde do día, dación de conta dos decretos da alcaldía comprensivos no número 8 ao número 12 de 2026 a disposición das señoras e señores corporativos na Secretaría da Corporación. Punto terceiro, recurso de reposición do BNG contra o acordo plenario de 30 de marzo de 2026 relativo a aprobación da normativa de uso de redes sociais. En relación con este recurso, hai un pequeno erro de transcripción na proposta, se ven de su contenido, de su contido, dedúcese caleo o que se vai a votar, na parte final dice: procede, por tanto, estimar parcialmente o recurso de reposición interposto por dona Cristina Bouza Bellón, portavoz do Grupo Municipal de BNG, contra o acordo plenario da aprobación das normas de participación das redes sociais municipais no senso de mantener únicamente a prohibición do punto 4-segundo, no senso de manter a modificación únicamente, considerando por exposto anteriormente que o resto de prohibicións se manteñen, non, se eliminan, lóxicamente, que é o que se deduce de toda a proposta. É dicir, que únicamente, estimando parcialmente o seu recurso, se mantén únicamente a prohibición de modificar os contidos, non o resto que se eliminan, tal e como se falou na comisión informativa. É un mero erro de transcripción. Exacto. Vale, bueno, pues, introducir un pouco o tema, decir que presentamos este recurso de reposición en todo e en parte polo que xa manifestamos cando se celebrou o pleno, que primeiramente pedimos no propio pleno a retirada do debate e votación en pleno desa normativa de uso de redes sociais do Concello de Neda. Non foi así, no pleno se tratou o tema e se levou a cabo unha votación na cal nos votamos en contra. Entón decidimos presentar este recurso de reposición entendendo e reiterando esa retirada do pleno, porque entendemos que non era o foro adecuado para, tal como se plantexou, entendemos que non era o foro adecuado para esta normativa, e por outra banda propoñíamos certas modificacións. Unha delas era que se eliminase o que
xa falamos no pleno, que era esa frase que poñía que quedaba, bueno, non recordo se poñía prohibido exactamente, non teño aquí a... que quedaba prohibido compartir, o sea, reproducción, descarga, distribución, bueno, todo ese punto, eso entendemos que si se aceptou esa modificación, o que valoramos positivamente, pero por outra banda tamén propoñíamos que se detallase ou quedase unha constancia máis clara e detallada sobre o que significaban comentarios, como decíamos exactamente? Ofensivos, perdón. Comentarios ofensivos, porque entendemos que, bueno, pues é algo moi amplio e subxetivo, entón entendemos que eso non debería de constar así. E propoñemos, como xa dixemos ao principio, a retirada do pleno desta normativa. Entón, bueno, valoramos positivamente que se aceptase en parte a nosa un dos puntos do noso recurso, pero, bueno, non estamos conformes, evidentemente, con que non se acepte o resto. Vale, bueno, por repasar un pouco, ainda que xa se informou máis un pouco pleno, pero penso que tamén o foro onde tense que aquí que repetir un pouco. Bueno, o espírito desta normativa xa é de sobras coñecido e acordado por todas as partes. En canto ao proceso tamén fixemos ese repaso de como son os procedimentos, os trámites, os pasos que se siguen en posta a disposición de todos os concelleiros de esta normativa e de outras, non? Cando acudimos a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno xa tedes algo a disposición de cara a debatir nesa mesma comisión o contido que ali se presenta, co cual entendemos que isto tramitouse como se tiña que ter tramitado, polo tanto, era totalmente pertinente a súa votación no pleno anterior. Bueno, isto é relativo ao primeiro punto desas alegacións que presentou o bloque. Na segunda, que é o tema da subjetividade, dos conceptos ofensivos, pois, como falaba, un pouco é o espírito desta normativa, que ademais está baseada en normativas que hai similares nos outros concellos. Entendemos que é central, non? Do que se trata precisamente un pouco de facer algún tipo de moderación, en ningún caso no sentido da censura. Bueno, que foi principalmente, entendo, o punto de debate no anterior pleno, e que efectivamente, pois, bueno, o que se fixo foi unha simplificación na cal o que se deixa constancia de que o que non se pode facer é unha modificación. Bueno, parece pertinente, así se atendeu. Nada máis por a nosa onda. Sí, bueno, por poñer dous exemplos prácticos recientes, ademais, por falar da parte de comentarios ofensivos, do que pode ser ou non pode ser. Haberá cousa de unha semana ou 2 semanas, o Concello de Neda fixo unha publicación, coa que nos estamos de acordo, nos parece correcta, sobre, bueno, que o Concello non recibeu a axuda que se solicitou para cambio de alumeado na zona do Paseo Marítimo, poñendo un pouco en entredito de como funciona ese tipo de subvencións que se conceden por parte da Xunta de Galicia e que no minuto 12.05 o Concello pideu e despois, misteriosamente, bueno, queda un pouco en entrever un procedimento non moi correcto por parte da Xunta de Galicia. A mellor o Partido Popular neste caso se sinte ofendido e outros sectores non. Entón, creo que iso de ofender, a mellor precisamente ese comentario do Concello ofende a certas personas, non? Que teñen outra visión dese tema en particular, non? E igual que iso pode suceder en outras cuestións. E logo, o tema de eliminación de comentarios. Eliminouse un comentario recientemente, esta semana, a semana pasada, sin ir máis lonxe, que eu vi o comentario, eu non o considero ofensivo, penso que foi bastante correcto e normal, simplemente expresando a súa opinión, e foi eliminado por parte do Concello de Neda. Entón, claro, eso dá lugar a é ofensivo ou non é ofensivo, pois depende quen o estudie, quen o mire tamén, non? Falando, partindo da base de non insultar e todo o demais, non? Xa para empezar. Entón, bueno, por eso poñemos esos detalles, porque acabamos de ver en 15 días 2 exemplos claros de que é moi ambiguo todo eso que estamos falando, non? Nada máis, era simplemente para poñelo en práctica o que sucede diariamente. Non temos constancia dese borrante, como comprobar, e o segundo é unha reflexión simplemente para tratar de moderar todo o que se produce nas redes sociales que es
Bueno, está máis que debatido, facemos a votación. No 60. Votos a favor do... A favor da proposta. Da proposta. Da proposta da comisión. A favor. 6. A proposta da comisión. Votos a favor da proposta da comisión, que é a que se trae aquí. 6 en contra. En contra. 2. Abstencións. 2 ou 3? En contra. 3. En contra. Abstención. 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 Queda aprobado por mayoría absoluta. Punto cuarto da orde do día, recurso de reposición de Novenera contra o acordo plenario de 30 de marzo de 2026 relativo á aprobación da normativa de uso de redes sociais. Sí. Novenera mantém integramente os argumentos do recurso de reposição apresentado contra o acordo plenário de 30 de março de 2026. O informe do senhor secretário qualifica esta normativa como um mero recordatório de obrigas legais ou normas de convivência para justificar a ausência do informe jurídico prévio. Pero esta calificação contraria a própria tramitação escolhida pelo governo municipal. Se se tratasse de uma simples instrução interna, a competência seria da Junta de Governo Local, não no Pleno. A decisão de levá-lo ao Pleno implica o reconhecimento implícito de que tem natureza normativa e, portanto, requerir procedimento que lhe é próprio, incluído o informe jurídico preceptivo da Secretaria, que nós outros solicitamos, e pelo que consideramos que o expediente e a documentação necessária para debater e votar este ponto estava incompleta. O informe do senhor secretário que invoca a doutrina dos atos próprios por efeito de que todos os grupos municipais votaram na comissão informativa a favor de levar este assunto ao Pleno. Este argumento não pode prosperar. A função de comissão informativa é precisamente estudar, informar e consultar os assuntos antes de que o Pleno decida. Votar a favor de que um assunto chegue a debate plenário não equivale a aceitar o seu conteúdo, nem a renunciar ao exercício dos direitos de impugnação sobre o acordo que finalmente se adota. Confundir estes ambos momentos supõe barreirar de contido o direito de participação política dos conselheiros na fase de controle. Bueno, a cuestión de fondo penso que é unha cuestión máis técnica e que, como todos os trámites, pois teñen a garantía de que está se tramitar da forma correcta por parte dos técnicos jurídicos municipais. E logo, bueno, un pouco o que falaba antes, tanto no espírito do que a normativa como dos trámites e procesos que fan que esa normativa chegue ao Pleno. Neste caso, unha das alegacións ou dos feitos que se expón no recurso é que foi presentado polo Grupo de Goberno na Comisión do Pleno sen debate ni negociación alguna co resto de grupos políticos. Ese é o momento de debate, o momento de poñer os sesións, o momento de que non chega a Pleno, por eso é o espírito desa comisión informativa. O cual, ese era o momento de ter debatido e ter presentado as alegacións e ter aberto o diálogo de cara a consensuar unha normativa. Non foi así, pasou coa aprobación, co voto favorable de todos os integrantes da comisión, por tanto entendíamos que estaba lista para o Pleno. Reitero, non entro nos particulares da parte técnica que xa foi informada e que, por lo tanto, non resulta procedente a suspensión. Unha cousa máis. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta da comisión informativa, 6. En contra. 3. Abstencións. 2. Queda aprobada a proposta por maioría absoluta. Punto quinto da orde do día. Aprobación do Plan Económico Financeiro do Concello para o exercicio 26-27. Dada este é un concello con estabilidade presupuestaria, con sostible financieramente, pero no pasado debido a unhas averías en unha serie de circunstancias, principalmente ao consumo de agua tan importante que se produceron ao largo do verano, unha subida importante do
precio por parte de Mafesa a Neda a 0,44, máis, sobre todo queremos que é a realidade. Esa rotura do transformador na depuradora e alquiler, consumo de agua, pois fixo que non cumpliramos a regra de gasto, por eso, en base a isto, temos que mandar un plan económico financiero a Madrid, que xa está publicado, pero, bueno, sempre sinalando que a realidade económica do Concello é boa e se produción por esas circunstancias. Bueno, creo que todos sabemos o problema que estamos tendo, non? Mira, o Concello incumpliu a regra do gasto do 2025, gastou máis do permitido. O plan económico financiero non é un logro, é unha obligación legal tras el incumplimento. El propio informe reconoce falta de control económico y mala planificación. El propio informe ya dice eso. Hay facturas pendientes y gastos realizados sin crédito suficiente. Se están usando los ahorros municipales para cubrir problemas de gestión corriente. La situación obliga a controlar más el gasto en 2026 y 2027. Esto puede limitar inversiones y proyectos futuros para los vecinos. La oposición acusa al PSOE de improvisar y gastar sin previsión. Mensaje central. Gobernar no es gastar más, sino gestionar mejor. Mira, esto se repite todos los años. Me gustaría que me explicaras un poco, sobre todo, o saldo dubidoso de cobro. No 2025, 85.000 euros. No 2024, 113.000. No 2023, 107.000. Isto xa suma 306.000. Me gustaría saber de que é isto. De que o sea, que un concello tiña semejante cantidad de pasta de saldo de dubidoso cobro, se for unha empresa ainda, pero o concello, porque ten este saldo de dubidoso cobro, que son 306.000 en 3 anos, que se fan moitas cousas con isto. A regla de gasto ven derivada dese problema. Pero se algún concello vai polo río abaixo, nosotros non queremos ir, non? Por Neda non vai polo río abaixo, pero foi unha avería importante. Foi unha avería porque en anos anteriores non se arreglou. Porque hai que cambiar a depuradora, ti sabes que a depuradora temos lá que... Temos a ver se non por todas. Pero non levades 2 anos, levades moitos anos. Levades moitos anos, non 2 aniños, levades moitos anos. Claro que a depuradora tiene... Todos os elementos tienen que estar feitos cando se fixo demais, e non se fixo. No, pero hai que facelo. Non 11 anos despois. Ahora xa tiña que estar listo xa. Hoy sí, pero as promesas que nos fixeron, pois están aí. Por certo, foron para Ferrol, 1.700.000 euros que veñan. Pois alguén o fará ben a Ferrol. Claro, que fan ben, porque é do mesmo color. Moi ben. Bueno, pola nosa parte, partindo da base de que os servizos económicos do Concello tiveron que elaborar un plan económico financiero 26-27, eso non sucede en todos os concellos, eso é por uns motivos, como acaba de explicar un pouco por encima o alcalde, pois que por facer algunhas irregularidades que non permiten seguir cumprindo con esa regla de gasto que establece o Ministerio, non? Como decía o alcalde, houve esa avería na depuradora, co problema da enerxía eléctrica, do generador e todo este tema. Sí que é certo que é un gasto que hai que asumir, pero tamén é certo que houve unha demora en atendelo e en solucionalo que supuxo un gasto a maiores de 40.000 euros. Por parte de quen fose o responsable a nivel municipal, non atendeu a documentación que presentou a empresa que suministra a auga para poder solventar ese problema canto antes. Entón, esa demora supuxeron 40.000 euros, que están aquí sumados ao incumprimento desta regla de gasto. E a maiores tamén está sumado servicios que pasa a maiores a empresa de limpeza, de servizos municipais, de instalacións municipais, perdón, porque está fora de contrato, e entón ten que pasar suplementacións nas súas facturacións porque ten que actualizalo aos precios actuais de mercado, lóxicamente, e todo porque esa empresa está fora de contrato e todo porque a idea de que é algo puntual, de que sucedeu por unha avería, non. A avería suma, pero tamén suman outras cuestións,
que vimos arrastrando dende hai uns anos para aquí e que non se solucionaron, e a día de hoxe nos atopamos con esta situación. Nada máis. Moitas gracias, Cris. Bueno, respecto ao tema de limpieza, pásanos, na Mancomunidade foi a Tagal, e de feito a empresa reclamaba 225.000 euros a limpieza máis cuidados que nos xestiona, e o organismo autonómico solamente reconoció 100 e pico mil euros, a mitad. É dicir, tampouco se trata. Efectivamente, temos que licitar todos os servicios de excepción, se están, de feito, este xa está adjudicado, se non sei se... Sí, a día de hoxe sí, pero isto ven dado nunha situación anterior. Pero bueno, pero esos gastos que íbamos ter, que íbamos antes, son basicamente ben derivado do outro, donde ese retraso desde xuño a setembro, porque se intentou por todos os medios intentar cambiar o generador, baixar o de arriba para baixo, porque arriba se puxo un generador ou energía eléctrica. Foi derivado a eso. Sí, bueno, pero ese derivado de eso foron 40.000 euros a maiores que non deberíamos de ter gastado. E ademais a maiores decir que estar agora mesmo nesta situación nos veta tamén para os futuros orzamentos que se vayan a presentar. Hai certas cuestións que van a estar máis acotadas do que non estaban antes de incumprir a regla de gasto, non? Entón, iso tamén hai que terlo en conta. E a maiores tamén decir que nos atopamos nesta situación e todo non está actualizado porque o goberno municipal con maioría absoluta está sin uns orzamentos aprobados dentro do ano 2024, estamos a 26 e ninguén impide a este goberno aprobar uns novos orzamentos, non? Entón, tampouco é algo que non entendemos que a día de hoxe estemos nesa situación. Nada máis. Esperemos que o mes podemos presentar. Moi ben. Nada. Hai que proceder a la votación. Votos a favor da... 6, En contra? 2, Abstención? 3 abstenciones. Queda aprobado por mayoría absoluta. Punto sexto do orde do día, aprobación das modificacións orzamentarias de suplemento de crédito 1/2026 e crédito extraordinario 1/2026 financiado con cargo a remanente líquido de tesorería para gastos xerais para financiar recoñecemento extrajudicial de créditos. Esta é unha modificación que se fai en base, como decir, liquidamos o orzamento para atender determinadas demandas, sobre todo pues, a pasarela esta, a ver se non é por todas, pues, a Diputación. Non, a pasarela é a seguinte, non? A seguinte, non? perdón. A seguinte, estas son facturas que veñen de atrás. Sí. Perdón, é a seguinte, tiño... Sí. Bueno, un remedio para atender esas facturas. Bueno, o que isto que vou dicir agora é un pouquinho o punto 5.6. Sí. Lo que hoy trae el PSOE a este pleno no es una buena gestión económica, es simplemente un parche para tapar la mala planificación. Estamos hablando de más de 217.000 euros en facturas atrasadas, muchas de ellas ejercicios anteriores, que no fueron correctamente presupuestadas en su momento. Y no hablamos de gastos imprevistos, hablamos de limpieza, agua, saneamiento, combustible o mantenimiento, gastos normales y previsibles de cualquier ayuntamiento. Lo más preocupante es que este expediente llegue incluso con un reparo suspensivo de intervención, es decir, con advertencias técnicas del propio departamento municipal sobre cómo se gestionó este asunto. El PSOE pretende ahora utilizar el remanente de tesorería, el ahorro de todos los vecinos para tapar agujeros provocados por su falta de control económico. Desde el PP entendemos que hay que pagar a los proveedores, por supuesto, pero lo que no podemos aceptar es que los reconocimientos extrajudiciales se convierten en una forma habitual de gobernar. Esto demuestra falta de planificación, improvisación y un presupuesto que no refleja la realidad del concello. Neda necesita una gestión seria y transparente y responsable, no vivir constantemente de modificaciones presupuestarias para arreglar errores del gobierno. Nada más. Muchas gracias, Eva. Son para las circunstancias, facturas que venían tarde, por ejemplo, las GAE, y esas en concreto, sobre todo o más fuerte, pues es lo que falamos. Ángel, as GAE foi o ano pasado, o anterior, sí, te mandan as facturas, os agarras así e traes. Cristina. Bueno, nada, un pouco ligado co que dixen no punto anterior. Estamos falando dunha modificación de crédito de 217.000 euros
que ven dada precisamente polos gastos do problema ese que houve na depuradora, polos gastos a maiores de servizos de limpeza en instalacións municipais, por traballos realizados en parques e xardís. Bueno, a maioría das cuestións, 90.000 euros veñen dados pola avería da depuradora, o resto dos cartos veñen dados por ter eses contratos fora de contrato e gastos a maiores que aparecen e que non están contratados para ese fin. Entón, bueno, entendemos que non é unha modificación presupostaria puntual, son 217.000 euros e creo, bueno, senón que nos corrixa a interventora, isto provoca en parte o ter que haber feito ese plan económico financiero que acabamos de ver no punto anterior, non? Ben derivado dunha mala xestión nestes puntos, ben derivado dunha mala xestión, senón non estaríamos agora mesmo falando deste tema neste pleno, evidentemente. A agua é unha subida importante e o consumo que se derivou da sequía, a depuradora, pola rotura da depuradora, e se tuéramos licitado este servicio calquera dos que teñamos licitados, o gasto iba a ser maior, porque o que están pedindo a empresa é que se lle abone eses costes a maiores pola subida do IPC, e teríamos que abonar de unha forma ou de outra. O que está aquí discutindo, de feito non se pagou no seu momento, é porque ten que justificar os servicios de intervención, non por outra cousa. Leida. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta? 6. En contra? 2. Abstencións? 3. Queda aprobada por maioría absoluta. Punto 7 da orde do día, aprobación da modificación orzamentaria de suplemento de crédito 2/2026, financiado con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais para financiar a actuación de investimento, renovación da pasarela de madeira sobre o río Velelli. Xa se fixo un pleno ano pasado, intentamos chegar a Diputación, os servicios técnicos non deron un feito, e esperemos que nos próximos plenos agora nos pediron que aportáramos a nosa parte, que a teñemos disponible. Se nos pide unha serie de documentación que se enviou, todo o que se día a día, esperemos que se pueda firmar canto antes no pase vicioso. No pase vicioso. Ya diría estar feito. Pero son 140.000 euros que aporta a Diputación e 60.000 que teníamos que aportar nós entre para a pasarela, máis para parte do paseo marítimo. Desde o Partido Popular queremos deixar claro que estamos a favor desta actuación porque o Ponte Sobarreiros é necesario para os vecinos. Pero este expediente demostra unha vez máis a falta de planificación do goberno municipal. O propio documento recoñece que xa existía crédito no exercicio anterior e que non foron capaces nin de iniciar a contratación. Agora traen unha modificación de crédito urxente de 40.000 euros financiada con remate de tesorería, é dicir, cos cartos que non se ejecutaron antes. O problema non é agora, que é necesaria. O problema é que este goberno vive constantemente de modificacións orzamentarias, porque non planifica nin executa en tempo. Pois iso preguntamos, cal é o custo total real da obra, se xa é existente o convenio definitiva coa Diputación, por que se perdeu un ano sin avanzar nesta actuación? É dicir, sempre chega tarde. É un expediente que está ali, de feito non está asignado, é dicir, está a apertura, é un convenio que, igual que teñen todos os concellos da provincia da Coruña, prácticamente todos, onde eles poñen a parte e nosotros a outra. Non é que este asignado, se estuviera asignado se estaría en contratación. Nosotros mandamos a documentación a Diputación e cando a documentación nos técnicos o valoren é cando se asigna e cando tenemos a disponibilidade se retrasa, precisamente por eso, porque a Diputación non asignaron o noso. Nin o ano pasado. Non, esperemos que este ano, claro. Bueno, precisamente pensamos que a semana pasada se cumpriron 2 anos dende que caeu esta ponte e 2 anos despois ainda estamos aprobando unha modificación de crédito para poder realizar esa obra que casualmente di o alcalde que non quere que coincida con eleccións, pero vai cadrar coas eleccións perfectamente, non? Casualidades da vida. Por outra banda,
hai que facer esta modificación de crédito porque evidentemente temos uns orzamentos prorrogados dentro do 24, non temos unha partida no orzamento que recolla esta necesidade, o cal consideramos que é unha necesidade, é unha obra que hai que executar, esa debería estar executada hai tempo e por iso temos que facer agora esta modificación de crédito, non ven dada por outras circunstancias. Se tivésemos uns orzamentos ao día, existiría unha partida no orzamento destinada a asumir esta obra. Pero non a temos, entón, bueno, estamos a favor, porque entendemos que é unha obra que hai que facer, que tiña que estar feita, pero tamén criticamos a demora, porque 2 anos despois nos parece un pouco excesivo para... Podíamos haber metido no POS e resaríamos de outro lado, é dicir, podía haber, claro, non digo o decide o goberno, o goberno. Ten dereito igual que os demais a firmar convenios coa explotación. Non vamos agora, o POS o decide o goberno municipal, é quen decide en que se van destinar eses cartos que se reciben da Diputación. Estes non se poden deixar aparte, porque este non entra no POS. Nosotros votamos a favor, que tamén creemos que sí é unha obra necesaria, pero nos tememos que ocurra como en la anterior, que se haga deprisa y corriendo y que pase lo que ya ha pasado antes. Se hizo mal, si no estaríamos en esta situación. Además, errores de obras hai todos, ¿sí? A nosotros tamén nos puxeron unhas tapas ali que o que as puxo pues tamén lle quedou ben, é dicir, isto foi un error importante. Hay que vigilar las obras cuando están haciendo. Sí, pero eso non sabía, cuando es nuevo non sabía. Procedemos a votación, votos a favor da proposta. Unanimidad. Punto octavo da orde do día, dación de conta da aprobación da liquidación do exercicio 2025 a disposición das señoras e señores concelleiros. Punto noveno, dación de conta do informe de control financeiro 2025 a disposición tamén das señoras e señores concelleiros. Punto décimo, robos e preguntas. Bueno, despois de todo visto, en realidad, poucas preguntas vou facer, pero sí vou facer unha que creo que dicíamos antes, non? A falta de presupuesto nos canibaliza toda a operación, a operatividade que ten o Concello. Por iso, ainda outro día nunha comisión charlábamos de que se vai facer o pexón e non temos unha partida presupuestaria para inicialo, pois, oi, mal, e estamos dando voltas e voltas e voltas e veña charlas e charlas, pero se non hai presupuesto para empezar é perder o tempo, tanto todo o mundo, vamos. Por iso hai que ser un pouquinho claros coas decisións que tomar e pouco máis teño que dicir, porque os presupuestos aquí os temos, aquí temos como vai todo e non quero darlle máis voltas a... Moitas gracias. Esperemos que para o mes podamos facer un pleno extraordinario para aprobarnos. Creo que é a intención dos servicios económicos. Vale, bueno, para a nosa parte, un par de cuestións. Primeiro, preguntar por que se incumple reiteradamente o acordado ao inicio da legislatura en canto á celebración en datas e días dos órganos colexiados que existen, como son as comisións informativas. Reiteradamente se ven incumplindo a realización da convocatoria da Comisión de Obras dende hai ao mellor un ano, así en números redondos, e agora nestas últimas dúas, o sea, na convocatoria deste mes e na convocatoria de hai 2 meses que se debería ter feito, non sabemos se por solidariedade co Concelleiro de Obras, as concelleiras de Deportes e a Concelleira de Medio Rural tampouco convocaron as súas comisións informativas. Entón, primeiro preguntar por que está sucedendo eso e se nos veta a participación en algo que todos acordamos ao inicio da legislatura que se debía de celebrar, non? E continuando con isto, como esas comisións non se celebran e non existen, pues traemos varias preguntas para esas comisións, precisamente. Bueno, a primeira é para a de obras, é algo que xa falamos na anterior comisión e se nos dixo que, bueno, era sobre o pintado que se solicitaba na Sociedade Piruchela para un pintado en amarelo de acceso diante da porta e no último pleno se nos dixo por parte do alcalde que cando se pintase a rúa de General Morgado nunha beira en amarelo que se está pintando estes días, non sei se onde se remataron, a semana pasada vi que estaban pintando, que nese momento se abordaría esa cuestión e se faría algo. Vemos que non se fixo nada, non sabemos se se tomou unha decisión ou non, ou todavía non sabedes o que vades facer con ese tema, porque a entidade non ten resposta por parte do Concello a día de hoxe.
Logo, por parte para Medio Rural, para a Comisión de Medio Rural e Saúde, preguntar, falamos aquí tamén nun pleno, se non recordo mal, sobre, ou nunha comisión, xa non sei, sobre a celebración das mesas de saúde que se constituíron no Concello, que penso que houve unha convocatoria outro día de hoxe ou algo, sí, unha mesa de saúde a plan a nivel... Vamos a quinta. Bueno, vale, perfecto, moi ben. Nos tivemos coñecimento de unha delas, e esa era a nosa pregunta do anterior pleno, de por que a oposición non forma parte desa mesa constituída. Naquel momento se nos dixo que estupendo, perfecto, que sí, que a oposición tiña que formar parte desas mesas. A día de hoxe seguimos sen saber absolutamente nada. O mesmo sucede coa mesa da violencia de xénero da Concelleira de Igualdade, que tamén se falou nese mismo sentido, e tampouco sabemos nada a día de hoxe si se ten pensado por parte do Goberno Municipal convidar a oposición a participar neses dous órganos constituídos. Por outra banda tamén, para a Concelleira de Medio Rural, quedou en riba da mesa, xa hai varios meses, unha moción que trouxemos a pleno sobre que o Concello de Neda formase parte ou contribuíse ao funcionamento da Fusquenlla, do centro que existe en Moeche, do que forman parte distintos concellos da comarca. Esa moción non se votou, quedou en riba da mesa, a espera de que se estudiase por parte dos servizos económicos e por parte dos concelleiros ou de quen fose pertinente. Non sabemos tampouco nada a día de hoxe como está ese tema. E por outra banda tamén falamos, debido a un suceso acontecido non hai moito, da colocación dos desfibriladores na rúa, da posibilidade de que se poidesen colocar na rúa nun lugar accesible, que cando é necesaria a súa utilización, cando un domingo que está o centro cívico cerrado e o pabellón cerrado e está ali o desfibrilador e non se pode acceder a él, pois entón propoñíamos a posibilidade de que se colocasen na rúa nun lugar concurrido, que consideremos no Concello de Neda. Recentemente o vin colocado en Ferrol, na zona do Molle, teñen un colocado ali na rúa, unha torre, co Desa, ali. Entón, bueno, non sei se estudiastes esa posibilidade de poñelo máis accesible ou non, e por iso queríamos preguntar. E nada máis. Gracias. Miramos os desfibriladores. En principio sí que non víamos, temos que mirar eses, sobre todo porque na calle, por un tema de seguridad. Sí, pero bueno, no Molle hai un instalado ali, Claro, eso é un tema distinto. No, a Fusquenlla vai nos orzamentos, xa está planteado, que eso sería ido tanto da mesa de violencia de xénero como que vivimos. Podo comentar que cumpre agora os 6 meses, estamos á espera da axenda por parte de su delegación para que eles podan asistir, e tan pronto como a teñamos, seredes convocados como ven sendo habitual. Cúmprese agora os 6 meses, e cada 6 meses esa reunión. Sí, pero non formamos parte a día de hoxe deso. Se estudia, porque sí, eu creo que... O que pregunto é se se ten pensado que formemos parte ou non. Sí, se debe ter en conta. Sí, claro. Sí, se debe ter en conta para que tanto numas como nas outras, eu creo que se debe formar parte de todos. De todas formas, isto xa ven de anos, pero tomamos nota. No de Piruchel, miramos, aí había problemas de estacionamento, porque ao cerrar a zona de abaixo, pois había temas de estudio, e as comisións informativas, incluso xe iba a haber un error de convocatoria, e por iso non se fixo, a hora de convocar a de servicios sociales, era para ser hoxe, porque se non todas os lunes non cabe. Non falei das que se convocan, falei das que non se convocan. Son obras medio rural e deportes. Son as tres que non se convocaron nas últimas dúas convocatorias. Non había temas de urgencia, seguramente. Temas de salud, pero... Sim. O 12 de agosto de 2026 produzirá um eclipse total do Sol, que não se vê na Península Ibérica desde há mais de 120 anos. Neda toca-se dentro da franja da totalidade e o Couto de Ancos constitui um ponto de observação de primeiro nível. O Governo Central e a Delegação do Governo em Galícia levam meses coordenando operativos de seguridade, mobilidade e emergências com todos os concelhos afetados. Em março, o subdelegado do governo de A Corunha convocou uma reunião específica, a que foi citado expressamente o Conselho de Neda.
Primeira pergunta. Que representante do governo municipal assistiu a essa reunião de coordenação convocada pelo subdelegado de governo em A Coruña em março de 2026? Que atuações concretas tem previstas o governo municipal para gestionar a previsível afluência massiva de visitantes ao Corpo de Ancos, o 12 de agosto? Em matéria de mobilidade, seguridade, sinalização e serviços básicos. E se tomou contato a conselheira de turismo, com o Turismo de Galícia ou com outras administrações para aproveitar este evento como oportunidade de promoção turística para nosso município. Esta é na Comissão Informativa de Meio Ambiente. O conselheiro responsável afirmou que os fogares de escombro e restos das obras de reparação do canal da Marina já foram retirados do monte. A Avenida responde fotografias com posterioridade a essa declaração, que acredita que os escombros permanecem no lugar sem retirar. Teremos as fotos de antes e depois e siguen aqui todavía. Vale. Depois, áreas de reabilitação integral, não? Na zona ZARI. As áreas de reabilitação, conhecidas como áreas, são instrumentos que permitem aos conselhos canalizar ajudas públicas para a reabilitação de vivendas e a recuperação do patrimônio edificado. Conselhos vizinhos, como Cedeira, já avançaram na ampliação das suas zonas áreas, permitindo que os seus vizinhos acedam a essas ajudas. NEDA, mientras tanto, permanece parada. A NEDA insiste em que o governo municipal amplie as zonas do nosso conselho. A pergunta direta é essa. Tem previsto o governo municipal iniciar os trâmites para a ampliação das zonas áreas de NEDA? Se não ser assim, qual é a razão que priva os vizinhos de NEDA do acesso a umas ajudas que outros conselhos da comarca já estão a aproveitar? E os desbroces? Esse o dia 13 de março de 2026, apresentamos mediante registro de entrada uma solicitude formal de informação sobre o estado da contratação dos desbroces dos caminhos para o presente exercício. O artigo 77 da Lei, base reguladora 7 de 1985, local, estabelece um prazo de 5 dias hábeis para responder às solicitudes de informação dos membros da corporação. Han transcorrido 73 dias sem que recebiera resposta alguma. Primeira pergunta. Por que razão o governo municipal não cumpriu o prazo legal de 5 dias estabelecido no artigo 77 da LRL? E segunda pergunta. Qual é o estado atual da contratação dos desbroces de caminhos para o ano 2026? Estão já licitados e contratados ou estamos na mesma situação de anos anteriores, na que a campanha se retrasa por falta de planificação? Nós apresentamos uma moção de veículos elétricos. Moveneda apresentou uma moção para introduzir bonificações no imposto sobre veículos de tração mecânica para os veículos elétricos e de baixas emissões. O governo municipal decidiu não incluí-la na ordem do dia deste pleno. Moveneda respeita o procedimento, pero exige que este assunto não quede esquecido num caixão. Solicitamos formalmente a convocatória de uma junta de voceiros para debater o texto da moção e acordar uma proposta que possa ser levada ao vindeiro pleno ordinário. Peço ao cargo de convocar essa junta de voceiros. E depois a zona da Cobeluda, está prevista a sua abertura para este verão? Licitaram os trabalhos de mantenimento e reparação dos desperfectos causados pelo inverno e, de não ser assim, por que razão se priva a vizinhança de NEDA deste espaço por terceiro ano consecutivo? E esta pergunta é para o senhor Garcia Cordeiro, por que razão não se convocaram as comissões durante mais de 4 meses? Levamos mais de 4 meses que se celebram as comissões informativas de área de correspondência, que não se celebram, perdão. De área correspondente ao conselheiro Dom Ángel Garcia Cordeiro, as comissões informativas não são um trâmite opcional, são órgãos de participação e controle reguladas por ele e pela própria organização que o pleno acorda para o funcionamento da corporação. Quando pensa garantir o seu funcionamento regular, tal e como exige a normativa e como o próprio pleno acordou, como já ha mencionado antes, nossa conselheira Cristina.
E a última pergunta é sobre o SAF, o sindicato SIGA. E os trabalhadores do Serviço de Ajuda no Fogar em Neda, FEN e Carinho, denunciaram publicamente os retrasos reiterados no pago das nóminas por parte da empresa concessionária Os Ventos. Uma avenida leva meses advertindo essa situação, precariedade laboral, inestabilidade e deterioro progressivo de um serviço essencial para as pessoas dependentes e as suas famílias. O governo municipal de Neda conhece perfeitamente esta realidade e mantém-se numa atitude de passividade incompreensível. Cabe asseñalar, además, a incongruência política do grupo de governo, mentre os seus correligionários, em FEN, exigem actuações imediatas e responsabilidades à empresa concessionária, mientras aqui em Neda, onde só o governo instala-se o silêncio e na propaganda. As perguntas são 3. Primeira, que actuações concretas adotou ou tem previsto adotar o governo municipal de Neda ante os retrasos reiterados no pago das nóminas das trabalhadoras do SAF por parte da empresa Os Ventos? Segunda pergunta, considera este alcalde que o modelo de privatização do SAF é o mais adequado para garantir a qualidade do serviço e as condições laborais das trabalhadoras à vista dos resultados objetivos que estamos a viver? Terceira, quando vença o atual contrato de concessão do SAF, vai o governo municipal licitar de novo a privatização sem sequer debater com outros grupos políticos desta corporação outras alternativas de gestão, incluída a remunicipalização? Muchas gracias. Estaba anotando Sí, porque son bastantes, claro. No se puede preguntar en las comisiones, no se puede... Hay comisión informativa donde está abierta para preguntar na de asuntos de pleno, que estou nas facendas, na de asuntos de pleno que queirades. En esta incluso, pois, si están ben que se traigan aquí tamén, e tamén, pois, o artículo 97 do ROF estipula na regulación dos plenos que as preguntas teñen que formular con 24 horas hábiles antes. Digo tamén porque tamén todos. No que respecta ao SAF, bueno, pues este ano temos unha boa noticia, un incremento que ainda non cobramos ningún, de feito, incluso hai 5 concellos de Galicia que se subida de 12 a 16 euros de cofinanciación da Xunta que é moi positivo e, por tanto, se vai a facer unha prórroga. E estamos sempre regulando en todo momento, bueno, revisando os pagos. En principio, o ingreso que fai a empresa, si a veces que non lles chega o día 4, tiña que entrar o día 5, se non me equivoco. Se existeu bastante, incluso temos aí para a próxima comisión unha proposta da empresa de incrementar bueno, pues, o que é por hora, para debatirlo, porque está fora de contrato, pero tratar de buscar unha solución. No de privatización, pues, a mí me gustaría que fuera público. Temos o que temos e temos a lei que temos de relacionalización de facendas locais, que dá o que dá, e, por tanto, temos un sistema que eu creo que é o mellor de Galicia. Somos dos concellos que máis horas prestan en cofinanciación coa Diputación, que principalmente a Xunta de Galicia e o Goberno Central. E tamén lle dicimos tanto a unha administración como a outra, como o Goberno Central, que aporten a cantidad que teñen que poñer para que este sistema sea ben cofinanciado. Por certo, tamén o bono cuidado que se quitou o ano pasado tamén está tendo bastante demanda, que o que fai é que a aportación das arcas municipais disminuya de unha forma importante. No que respecta a Coveluda, nosotros estamos intentando, por qué? Porque o problema de feito se limpiou, se está condicionando a zona, o problema está que San Vigo, cando se licitas, sale sempre de ser. Intentamos, vía invitación, a ver se había alguén, e ese é o problema que temos, que non hai xente que demande os que queira levar durante o verano este servicio na Coveluda. Os vehículos eléctricos é unha moción que quedou aí, que queda para o próximo pleno, porque hai que facer un estudo económico e todo. Si maior de desbroces vai ir hoxe a comisión, xa tiña que haber ido antes, pero estamos encontrando unha empresa porque están tendo moitos problemas todos os concellos de Galicia, porque agora para a limpeza de franxas secundarias esta licitación, pues, de verdad que temos problemas serios de encontrar xente que quera facer, porque son moitas os traballos que se teñen que facer antes do 31 deste mes. Por certo, moi ben, o da Cala da Marina empezaron a semana pasada ou anterior os albañiles e xa gastamos bastante e vamos intentar que se faga
con este grupo que empezou aí 2 semanas ou por aí, por tanto intentar afrontar o máximo posible. Non ali se estudiou no seu momento a posibilidade de ampliar, vamos volver a miralo. O que si é no que é na calle real e todo eso, pois a xente non solicitaba. De feito, houve un equipo, un redactor que levaba ese servicio e a xente non solicitaba porque ten un problema todo este tipo de subvencións que teñen que tributar. Non están exentos de tributación, os propietarios eran persoas maiores e non solamente tiñen que tributar, que senón a veces se iba a pensión por descumprimento a mínimo. No que respecta ao 2 de agosto, eso, aí estamos en contacto directo sempre coa Subdelegación do Goberno para facer o que teñen que facer. Aí temos para esos servicios locales e aí, pois, o que se necesite facer, pois o vamos a facer. Non hai unha proposta, creo que foi unha mesa de traballo máis general e non tanto orientada a concellos como o noso. Vale, pois nada máis, se levanta a sesión. Moitas gracias a todos.